A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, presentou un novo modelo de participación xuvenil que se plasmará a través da orde de axudas de Iniciativa Nova que sairá publicada no Diario Oficial de Galicia. Que é un apoio aos nosos mozos e ás nosas mozas nesta edición que quere ir máis alá do que simplemente é unha achega económica. O Goberno da Xunta marcouse para este ano un obxectivo que é cambiar o modelo de participación xuvenil para favorecer a implicación plena da nosa xuventude na nosa sociedade. Primeiro, porque estou firmemente convencida de que Galicia ten nestes momentos a xeración de mozos e mozas máis preparada da súa historia, ademais con unha gran capacidade persoal e técnica e con máis posibilidades, se cabe, de triunfar naquelo que se propoñan. E segundo, porque as administracións públicas temos que ser capaces de poñer en marcha mecanismos e recursos que fomenten ese protagonismo que deben de ter os nosos mozos. Esta orden de axudas para apoiar as iniciativas xuvenis vai precisamente neste camiño. Iniciativa Xove vai dirixida á mocidade para que poida demostrar o que son capaces de facer, a súa capacidade para organizar, para emprender, para impulsar as actividades onde os actores principales sexan, evidentemente, eles mesmos. Unha das principais novidades é que por primeira vez en Galicia se permitirá a participación nesta orde a grupos informais de mozos que deberán contar como mínimo con 5 persoas de entre 18 e 29 anos. Outra das novidades importantes é que os responsables dos proxectos subvencionados poderán solicitarlle á Xunta un adianto económico do 80% sobre a cantidade total da axuda concedida. A orde conta cunha contía de 675.000 euros. Poderánse financiar todas aquelas actividades de actuación presentadas tanto por asociacións xuvenís como por grupos informais cun importe máximo subvencionable de 7.000 euros por iniciativa. As asociacións xuvenís e as entidades prestadoras de servizos á mocidade deberán estar inscritas no censo oficial dependente da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado e, pola súa banda, os grupos informais deberán contar cunha denominación que os identifique e, ademais, un dos integrantes deberá asumir o papel de representante único. O prazo de presentación de solicitudes será dun mes, contando a partir do día seguinte o da publicación da orde no Diario Oficial de Galicia.